Cuido que cando o termo nación é empregados desde instancias non nacionalistas hai unha apropiación feita desde as élites que construíron o Estado-nación no proceso que leva da idade moderna á idade contemporánea, primeiro nun proceso que vai do feudalismo a monarquías cada vez máis centralizadas e destas a toma de poder por parte da burguesía, que en segundo lugar ese proceso de apropiación non tivo evidentemente en conta a conciencia das estamento ou clases sociais maioritarias, labregas, menestrais, proletarias, dependendo da época da que falemos, que se enteren sen facerense habitualmente interrogacións sobre a súa identidade, si tiveron sempre unha conciencia comunal moi ligada á conciencia dun territorio, dunha terra, da vinculación a ela, dunha lingua, dun sistema de valores, dunha historia compartida, mesmo duns mitos, aínda que estes non coincidan cos elaborados precisamente polas élites poderosas. Eu son das persoas que chegou ao nacionalismo non por cuestións relacionadas ca identidade, senón por conciencia de clase. E sigo pensando que o nacionalismo é máis unha cuestión de poder que unha cuestión de identidade, aínda que ás veces se recurra moito a esta, digamos que para facernos caer nunha especie de trampa.